os árboles tamén, O conselleiro de Economía, Emprego e Industria Francisco Conde visitou hoxe en Chantada e Carballedo os alumnos e alumnas do Obradoiro de Emprego Serra do Faro 2, no que 20 persoas desempregadas están a formarse e traballar nas especialidades de xardinería, albanelería e atención sociosanitaria. O titular da Xunta, acompañado dos alcaldes de Chantada, Manuel Varela e Carballedo, Julio Llebra, xunto con outras autoridades locais, estiveron nos lugares onde se desenvolven as sesións formativas e prácticas destes módulos. Tratase novamente dun obradoiro conxunto o que accederon os dous municipios. No caso de Chantada, os alumnos están acondicionando varias zonas axardinadas prestan atención sociosanitaria aos usuarios do centro de día e do centro ocupacional ASDEME. A principal prioridade dos cidadanes neste momento é a creación de emprego, eh, neso nos tenemos que volcar. E os obradores de emprego intentan dar esa resposta pivotando sobre a formación que é a que verdadeiramente pode abrir oportunidades aos eh, nosos xóvenes e eh, aos demandantes de emprego identificando cales son as necesidades reais que teñen eh, os concellos e a partir de aí orientar a formación eh, para cubrir esas necesidades. E por eso o éxito dos obradoiros pivota precisamente porque os concellos teñen esa capacidade de, de identificar cales son as demandas laborais que hai eh, nos concellos de Chantada de Carballedo e a partir de aí orientar os obradoiros nesa dirección. Neste caso, se vai a seguir traballando na atención sociosanitaria, como decía o alcalde de Chantada, importantísimo no rural, para precisamente ter unha cobertura a maior calidade posible na atención aos nosos mayores, e tamén se vai a orientar a tarefas de eh, xardinería, no caso de Chantada, e no caso de, de Carballedo, orientado máis á albañilería, sobre todo, neste caso, para a construcción desa de nave, eh, que vai a permitir eh, dotar de infraestructuras para ofrecer, as iniciativas empresariais para que desenvolvan os seus proxectos en Carballedo. O conselleiro sinalou o obxectivo que tamén teñen estas iniciativas de fixar poboación no rural e apelou a cifras das que se desprende que a nosa comunidade teria liderado a caída do desemprego durante o mes de agosto en termos absolutos. Os alumnos participantes están a mellorar a Praza de Galicia e a ruta dos Cóbados de Belesar en Chantada. O resedor Chantadino referiuse ás importantes necesidades do municipio para atender a demanda en atención sociosanitaria a dependentes. Nos niste temos traballando para atender precisamente no medio rural 22 personas e incluso este ano terminamos, deixamos un colchón, unha lista de eh, xente para cubrir vacacións e, baixas e terminamos con ela. O sea que, de momento, este tipo de personas ou este tipo de eh, axuda que estamos prestando as personas para que o día de mañán poidan facernos os nosos traballos para atender as nosas personas polo medio rural adiante, pois pues, vale, non? Decía él que bueno, pues, probablemente a partir deste ahora habría que dar outra modificación a pues, módulos en, en, en término dual. Nos pasados días visitamos xa os resultados que está a ter o módulo de albanelería que serve para ampliar esta nave Preto da Barrela, unha obra que xa estivera no seu inicio en mans de desempregados en formación. Actualmente son oitos alumnos que se forman no Obradoiro de Carballedo os obradoiros que creo que son algo moi importante non só polo traballo que realizan sino porque se forman os rapaces en o caso concreto a experiencia que vivimos nos en Carvalledo pois, demostranos que a gran maioria da xente que, que está nos obradoiros de emprego termina por eh, encontrar posteriormente un traballo relacionado con esa actividade. A parte de iso, pois, pues, as obras que quedan para o Concello son moi importantes, vosas as coñecedes. No caso concreto noso, no, no obradoiro anterior, fixemos unha nave de 300 metros cadrados, ahora vamos a facer outra, e eh, con outros 300, ao final vai nos a quedar pois, pues, un complexo de 600 metros cuadrados que nos permiten facer pois, pues, a posterior moitas outras cousas. Entre eles, un plan que temos agora mesmo de formación dual, que se si non, se non tivéramos a, a, nave sería imposible porque se teñen que estar homologadas sobre o dios de emprego habrá que darles pues, un, unha nova visión, adaptálos aos, aos tempos, pero non me cabe ninguna dúbida que é algo moi importante que a Administración Autonómica está apostando por isto eh, bueno, nós temos que defender, estamos no medio rural, temos que defender por riba de calquer tipo de consideración os nosos intereses porque se si non é así, pois pues, estamos vendo que que o medio rural de Galicia cada vez vai a menos, temos que facer o imposible para cambiar esa tendencia